Bueno, despois de todas as recetas elaboradas, hoxe toca os postres. Hoxe vamos a facer un postre con unhas peras, en este caso unhas peras con ferencia, que quedalle moi ben, e as vamos a facer ao viño tinto. E as vamos a acompañar con un helado de caramelo e logo pois un crujiente, unha galletiña de tulipa. Tulipa, tellas, valen iso mesmo. Bueno, aquí en este caso teño xa o viño tinto colocado en este caceño, aproximadamente 3 cuartos de litro de viño tinto. Temos, por outro lado, pel de limón, pel de naranxa, ramiña de canela, vamos a botar 4 clavos, unha folliña de menta ou hierba buena e 200-250 aproximadamente de azúcar. De acordo? Entón, o primeiro que vamos a facer é, vamos a engadir o viño tinto, vamos a engadir as peles, naranxa, limón, canela, os clavos e a menta. E, mentres eso cociñase todo, mentres todo se cociña, o que facemos é, vamos pelando as peras e incorporamoslas de seguido o azúcar. E cociñamos aproximadamente durante 30 minutos, vale? Bueno, despois de pasar os 30 minutos, como vedes, as peras xa estemos terminadas, está ao mínimo de todo, e o que facemos é, bueno, xa lle quitei a piel de laranxa, de limón e a canela, e agora vamos a retirar as peras. Están cociñadas, bueno, falei do viño tinto, utilicei aquí, para en este caso, un viño tinto tipo Barrantes, que esas precisamente son de Barrantes, este viño, que me dá un color e un sabor, porque é un viño que contén moito corpo, e a verdad que lle queda perfecto para este postre. Acordadvos, unhas peras con ferencia, duriñas pero ao mesmo tempo jugosas no seu interior, con bastante agua, e bueno, este como vedes é o resultado final. Agora, bueno, estuveron 30, pode ser 30-35 minutos, vos tedes que comprobar, vale? Ir pinchándolas de vez en cando para saber a textura delas, non? Que non estén demasiado duras, pero tampouco que se desfagan. Agora, o líquido sobrante que teño aquí, do viño tinto, que este é a salsa que me vai acompañar no fondo, vou no ligar. Hai varias formas de ligalo, pode ser con maicena, diluir un pouquiño de maicena e incorporarlo. Eu vou utilizar xa un produto que non precisa mesturar con nada, sino que yo boto directamente, que, bueno, nós coñecemos como goma xantana ou gel espés. Se non o temos non importa, simplemente con maicena, perfecto, vale? Entón, vamos a botar un pouquiño, non nos podemos pasar tampouco, porque a textura deste produto máis que espeso é gomoso, de acordo? Entonces tampouco nos podemos pasar en cantidad, porque engaña moito, vale? Xa lle vamos a apagar o lume, non fai falta que estea a ferver moito, e o vamos traballando aquí hasta que vaya collendo corpo pouquiño a pouco. Isto engaña moito, entonces non lle podemos botar moito de golpe, hai que ir botando pouquiño a pouco e mirando a textura, de acordo? Botamos outro pouquiño máis, e coido que con este xa é máis que suficiente. Lle damos así unhas voltiñas, como vedes. Este produto que estou utilizando, esta goma xantana, podemos espesar tanto en frío como en quente, de acordo? Este líquido podía estar frío, botar este produto e axudar a espesar igual, de acordo? O traballamos ben. E listo, vale? Bueno, o resultado final de botarlle este produto, que é a goma xantana ou gel espés, isto, vedes, unha salsa ligadiña, cremosiña, que lle queda moi ben para acompañar o postre. Tamén o que podemos facer é deixar reducir o viño durante un bo largo de tempo, de acordo, para que el solo vaya caramelizando, para que el solo vaya espesando tamén, vale? Ben, por outro lado, vamos a acompañar este postre con unhas galletiñas que vai encima do xeado. En este caso, bueno, xa teño aquí as galletas feitas, como vedes. Bueno, temos aquí unhas tellas, temos unhas tulipas, é feita toda coa mesma masa. E a masa é esta que temos aquí. Esta é a mezcla de tanto por 100 a partes iguales. Leva mantequilla empomada, en este caso eu fixen 35 gramos de mantequilla, leva 35 gramos de azúcar glas, 35 gramos de clara de ovo e 35 gramos de fariña tamizada, fariña floxa, vale? Facemos esta cremiña, a cremiña que esta que vemos aquí. E agora o que vamos facer para formar as nosas galletiñas
e engadimos, e o que facemos coa culler, boca para baixo, é estirala moi finiña, temos que facer moi finas. Aí temos, vale? Botamos outra por aquí, acordamos, coa culler, boca para baixo, e temos que estirar finamente, vale? E isto, aproximadamente, metémoslo ao forno, o forno ten que estar a 190-200 grados, hasta que se empecen a dorar. Unha vez que temos no forno empeza a dorar, que xa empeza a coller color como as que temos aquí, retiramos e damos de forma diversa, porque en ese momento ainda están un pouco blandas, pero tamén é verdad que aos segundos se endurece, entonces esa operación temos que facer moi rápida. A podemos facer, en este caso, con papel antigraso, ou pode ser con un silpat. Vale? É unha especie, como se fora un papel antigraso, medio siliconado, que o que fai é que che manteña máis o calor, podelo retirar para fora e traballalo mellor sin que endurezcan as nosas galletiñas. Vale? Ai. Bueno, para o noso helado entonces de caramelo, o que fixamos unha crema inglesa, en este caso a partes iguales, botamos un cuarto de nata, un cuarto de leite, de acordo? E por outro lado fixamos un caramelo con 150 gramos de azúcar. Fixo un caramelo. Unha vez que tiña o caramelo feito, yo mesturei o leite e a nata. E logo lle incorporei a esta cantidad 3 xemas de ovo. Traballeinas no fuego, lentamente, moi despaciño, hasta que colle textura. Unha vez que colleu esa texturiña, o que fixemos é, bueno, neste molde, é congelar. E con isto, co que vamos a facer, entonces, o noso postre. Helado de caramelo con as nosas periñas. Entonces, para presentar o noso postre, o que vamos a facer é a salsiña que habíamos ligado, poñémolas abaixo no platiño, de acordo? E poñémoslle a pera, unha delas aquí, encima. Facemos agora unha quenelle, mollamos un poquinho en agua tempada ou quente, para poder facer mellor a nosa quenelle. Vale? E presentámola ao ladiño do xeado. Agora poñémoslle unhas folliñas de menta ou hierbabuena como elemento decorativo e a nosa galletiña, que habíamos comentado antes, encima do xeado. Este sería o resultado final do postre. Peras o viño tinto con helado de caramelo e galletiña. E nada, bon proveito.